Ola, que tal? Son Xacobo, o voso profe de ciencias. En este vídeo o que quero é, é introducirvos no reino das plantas, xa estudiamos eh, ou podemos introducimos cales son os outros reinos. Vamos a ver agora en que consiste e eh, que características comuns teñen todas as plantas entre sí, si, de acordo? Vemos que aquí puxen unha serie de plantas, podes velas detrás de mí, ¿a que sí, vale? Mira de aquí teño por aí unha microalga, teño unha rosa, teño unha drosera, que é unha planta carnívora, framboseiro, un jingo, incluso, fixade, vos puxen aquí fieitos, porque os fieitos, como estes, tamén serán, eh, formarán parte do reino das plantas. O igual que un brión, como este que teño aquí, este, ou esta hepática foliosa que está desvendo, de acordo? Esperademe que vou a deixar aquí un poquinho máis clara para podela mover... penso que era a que sí, de acuerdo. Aquí tengo, voy a apartarme, tengo briones y e por aquí hepáticas. Bueno, ¿qué características tienen todas estas plantas que estamos viendo? O, primero, que absolutamente todas las células son células eucariotas. Epa, perdonadme que me acabo de pasar. Son células eucariotas, es decir, que todas las suas, eh, células tienen un núcleo diferenciado. O sea, sabe, sabemos lo que todas tienen. célula vegetal, que significa que tiñen unha parede celular, un cloroplasto, etc. Todas as plantas van ser pluricelulares, excepto se si facemos unha organización na que metemos dentro do reino das plantas eh, algunhas algas eh, verdes que poderían ser unicelulares. Pero, non, sen primero da eso vamos a pensar que son todas pluricelulares. Pumba, entonces metemos aí outro tic de que temos visto ese punto todas as plantas van ser autótrofas. Que significaba iso? Que van a fabricar o seu propio alimento. Van a realizar a fotosíntese. Isto vamos a ver un poquinho máis adiante. Significa que van a aproveitar nutrientes, dióxido de carbono, van a aproveitar a enerxía do sol para fabricar o seu propio alimento. Vale? E nese proceso van a desprender, ademais, oxígeno. Outro. Son sésiles. Que significa isto de que son son sexless? pois que están eh fixas ao sustrato. É dicir, se pensades nun árbore está afianzado ao sustrato, ao chan con raíces, igual que as plantas a terra, a que si, a, a que xa sabíades. Pois iso é o que significa sésil. Vamos a ver agora como podemos eh dividir o reino das plantas, eh que vamos a ter en conta para estas divisións eh, que configurarán, configurarán os diferentes grupos principais que vamos a estudar, de acordo? Bueno, pois pues vamos a lá. Deixadme poñer esto aquí a pantalla completa para que vexades mellor. Bien. Que unha especie vegetal teña condutos vasculares ou non, pois vai facer eh, que pertenzan a diferentes grupos. Deste xeito, os brións, que son os que temos aquí, de acordo? os brións e as hepáticas aquí temos as hepáticas e aquí os brións pertencerán a este grupo que falábamos de plantas non vasculares e que significa iso? pois que non van a ter condutos vasculares polos que vaya a pasar o zume bruto ou zume elaborado o outro grupo que falábamos antes é o grupo das plantas vasculares que significa iso? pois pues, o que dicen que tiñan condutos polos que pasarán o zume bruto e o zume elaborado, é dicir o famoso xilema e floema, que seguro que xa vos soa. Entón, as eh osteridófitos, tamén coñecido como grupo dos fieitos, pertencen a este grupo, eh? Aquí. Pero vedes que pertencen ao grupo das plantas vasculares sen semente, vale? É o segundo criterio que temos que ter en conta Se ademais teñen sementes ou non Que non teñen, falamos do grupo dos fieitos Se si que teñen semente poderemos las dividir a súa vez en dous Por un lado, as plantas simnospermas E por outro lado, anxospermas Que como xa está desvendo aquí Simnospermas serán pois, pues, as que coñecedes Como coníferas, Eh, cipreses, tuyas, piñeiros, etc., e non van ter froito, non desenvolverán froitos, mentre que as ansiospermas sí que terán froito, puxemos aquí unha tomateira, pero seguro que se vos ocurre moitos máis, eu que sei, calquera, calquera árbore froiteira, eh, como pode ser unha amendoeira, etcétera.